Tivo vostede no seu goberno durante 6 meses a un conselleiro denunciado por agresión sexual e ocultouno. Leva días fuxindo de dar explicacións. Que pensa vostede de que o foco se poña na muller que denuncia unha agresión sexual? Porque vostede non dixo nin unha sola palabra en contra da violencia machista. Vostede pode defender o seu amigo e a súa inocencia e pode creer nela, pero vostede non é un particular, é o presidente da Xunta. Toda a nosa solidaridade e apoio a unha muller que deu un paso valente, como é denunciar por unha agresión sexual a un poderoso, unha muller, señor Rueda, para a que vostede non tivo ni unha soa palabra de apoio e de respeto. Cando hai unha denuncia de agresión sexual, o presidente da Xunta ampara o presunto agresor e desprotexe a víctima. Sometíme a todas as preguntas en canutazos que estimaron os medios de comunicación, a todas as preguntas que quixeron facer respostei. Pero de que silencio está falando? Eu creo na xustiza, protexe os denunciantes, protexe as víctimas, a Xunta traballa por elas e creemos na presunción de inocencia.